O sector da pesca galego colle forzas e posicionase como a cuarta actividade económica de Galicia. O volume de produción e comercialización ronda os 9.000 millóns de euros. A lonxa de Ribeira foi lugar escollido para dar a coñecer os resultados das táboas Input Output Pesca Conserva Galegas 2019. Nelas reflíctese ao crecemento do sector do mar en Galicia, que medrou dentro 2011 un 50% ao superar os 5.500 millóns de euros, fronte aos 3.700 millóns do 2011. A Consellería do Mar, Rosa Quintana, destacou a necesidade de analizar os datos para coñecer a realidade. E cando todos pensábamos que este sector iba hacia baixo, as tablas demostran xustamente o contrario. A actividade da cadena extractiva e as industrias do mar e tamén o seu comercio exterior rolda en Galicia os 9.000 millóns de euros. Isto é, se descontamos as importacións, a produción da comunidade autónoma son 5.500 millóns de euros. Isto é un incremento do entorno dun 50% con respecto aos datos que tiñamos nas anteriores tablas do ano 2011, donde falábamos dunha produción interna de 3.700 millóns de euros e agora, como digo, nos sale unha produción de 5.500 millóns de euros. Sinalou tamén a importancia doutro dato que se recolle nas táboas, xa que medran todas as actividades vencelladas á industria transformadora. Isto é espectacular o crecemento da conserva de toda a industria de transformación dos produtos do mar, con máis de 4.300 millóns de euros, o que supón casi o doble dos datos que tiñamos no ano 2011, e, sin embargo, se manteñen ou baixan aqueles elementos da cadena que están sometidos ou a condicións naturais ou a decisións externas ao propio sector, como é o caso do establecemento das taxas e cuotas de pesca, as diferentes posibilidades de pesca que nos otorga a Unión Europea. As relacións comerciais con outros países tamén aportan un gran valor ao sector do mar galego, xa que entre os produtos comercializados dende a comunidade xeráronse 9.000 millóns de euros, incluindo as importacións, a maior cifra da historia. Estas cifras nos dicen que somos a cuarta actividade con maior presencia na economía galega. Temos un peso no Producto Interior Bruto do 4,8%, é dicir, estamos casi chegando ao 5% do PIB, e tamén volven a poñer de relevancia que o noso valor engadido bruto é 25 veces superior ao da media da Unión Europea e 6 veces superior ao da media de España. Estamos aquí en Ribeira e é importante destacar que este sector da cadena marindustria contribúe a fixar poboación en todas as zonas costeiras, está repartido por todo o noso litoral, desde Ribadeo hasta Guardia. Quintana destacou o valor destes datos para ter en conta os aspectos socioeconómicos no equilibrio cosbiolóxicos e ambientais para garantir a actividade sostible da pesca. A presentación das táboas asistiron representantes do sector, como o presidente das confrarías galegas, José Antonio Pérez, e das administracións locais, como o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e o rexedor de Porto do Son, Luis Ouxo.